Y yo me ha estado bien dentro del bosque. Soy igual como un indio del Amazonas por aí. Así se dirixía Alfredo Sánchez Chacón ao xuíz. O alcumado Rambo galego foi xulgado de novo, desta volta en Ferrol, polos roubos en vivendas cometidos durante os case 11 meses que estivo fuxido da xustiza e agochado nos montes. O 15 de marzo de 2021 escapou do cárcere de Monterroso en Lugo, aproveitando un permiso. Desplazouse 95 kilómetros ata as fragas do Eume, onde vivía no monte. Subín fraga arriba, non rastro nos jabalís, no llano, así a media fraga había como un camiño e había ali unha tienda, había ali un home. Aínda eran tempos de pandemia e a veciñanza comezou a dar conta de asaltos a casas. Nos polo que levamos contado houve máis ou menos entre 14 e 16 casas nos últimos días. Aí colleu unhas tixeiras de podar, foi o único que vimos, amas un ferro. O ferro quedou aí encima da cama, aí dentro, aí non sei que lles levou, aí levoulles cadenas e de todo de ouro, Estaba en busca e captura e, dada a presión social, marchou cara a Ferrolterra uns 30 kilómetros ata San Sadurniño. Era xaneiro de 2022 e na parroquia de Santa Mariña do Monte denunciábanse varios roubos. Foi a miña mãe o que veu, ao encender as luces e sentir como un golpiño na persiana, foi cando se asomou ver, cando o veu, claro. Entrou por esta zona de aquí, comprobou que estuvera todo, se había algo aberto, e ao estar todo cerrado, colleu, subeu por aquí arriba e aí perdemos a pista. Estés en tu casa tranquilamente e que te puede entrar ou hacer algo, pues la verdad que sí que asusta. Porque anda por aí, non? Sabemos que non fai moito daño, o único que fai que colle para comer. Coa súa mochila na que gardaba a tenda de campaña, andou 7 kilómetros máis ata Loira, en Valdoviño. Coxo e debilitado polo frío e a fame, movíase preto das casas onde roubaba comida. Entrou aquí, levou plátanos, unha bizcochada, 4 barras de pan, cervezas, 3 chorizos. Y le pregunté si fuera donde se quedara estos días, si fuera en la bodega nuestra y que nada, que mis perros que eran súper buenos y que no le hicieran nada y que estuviera estos días aquí y que no se había movido de aquí, de esta zona. Él pedía agua y que tenía mucha hambre y pues nos dio pena y pues le hicimos el bocadillo y se lo trajimos, por lo menos que fuera comido. No xuízo asegurou que o facía por necesidade. El problema es que quería resguardar el frío y por necesidad, que necesitaba algo de comer. La gente solía dejar comida a la puerta, o así, ¿no? Fruta, había fruta, lo que sea. Soy capaz de aguantar un mes sin comer. Ten un amplo historial delituoso. Exmilitar, antigo membro da Lexión e das Forzas Especiais do Exército, Alfredo Sánchez Chacón é experto en supervivencia. Na prisión de Monterroso cumpría 17 anos e medio polo asesinato dun mozo en Cuntis en 1996. Daquela xa tiña ás súas costas un intento de homicidio e máis de 20 roubos. Mentres agardaba aquel xuízo, protagonizara outra fuxida a Portugal. O 3 de febreiro de 2022, a Garda Civil detivo en Valdoviño. Pasara 325 días agochado polos montes. Tiña 63 anos. Agora enfróntase a 10 anos de cadea por roubo con violencia e resistencia á autoridade.